O próximo día 27 o taller Alecrín desenvolverá unha xornada de portas abertas en Porto do Son para dar a coñecer a súa oferta formativa. A partir do mes que ven empezarán xa uns cursos máis completos ao longo de todo o ano que irán hasta junio. Farán unha xornada de portas abertas o 27 de novembro. A xente que non pudo ir de outra vez ou incluso que queira repetir o taller anterior poderán ir a coñecer esta actividade. Desenvolveránse dous cursos entre novembro e xuño, un de line dance con inscripción individual. Un de line dance, que é unha modalidade deportiva dentro da Federación tanto española como galega, que estamos a piques xa de presentar, donde a xente, pois, a través dunha serie de coreografías sinxelas, vamos ofrecendo un programa que é bastante xenérico. Vai desde o swing, pasando pola polka e facendo algún tipo de funky tamén, ritmos modernos, e tamén cubrimos a proposta de ritmos latinos como bachata, salsa ou kizomba. O segundo curso consistirá nunha proposta renovada de bailes de salón dirixida a parellas. Os clásicos, máis as posibilidades novas que van surdindo cas modas. Neste caso, o noso programa ten bailes estándar, como son o foxtrot, o vals, o tango argentino, tamén aquí dentro. Tamén ofrecemos, dentro deste programa de bailes de salón, unha sección de ritmos latinos propios da Federación, como é a rumba, o cha-cha-cha, o paso doble, e ritmos tropicais, que como nos coñecemos esa última vertente de bachata, salsa, kizomba, merengue, bueno, é un pouco quizá que este últimamente de máis tirón. Serán grupos reducidos e o prezo é de 22 euros ao mes, posto que tan só se cobra a cota de socios. Ademais dos cursos de Porto do Son, a asociación ofrece actividades noutros concellos do Barbanza e talleres monográficos en colaboración con outras institucións.